con oportunidades continuas nunha e outra portería. Neste intercambio, o primeiro en golpear foi o Lugo no minuto 6. Un centro de Mauro Porati aproveita o Sergio para batir o seu homónimo céltico. O dianteiro lograba o seu 9º gol da temporada, co que superaba o seu rexistro da pasada campaña. A resposta non tardou en chegar. 4 minutos despois, os vigueses igualaban o encontro aproveitando un erro en cadea da defensa lucense. Losada despexa contra o juvenil Alex Bao, o balón queda solto e Dani Abalo consegue o empate. Dous homes asumiron o protagonismo ata o descanso, Sergio Arias e Goran Maric, cos seus lanzamentos a balón parado. Precisamente nun deles chegou o segundo tanto céltico. Execución impecable do dianteiro, que suma 13 goles na Liga. A segunda metade seguiu polos mesmos derroteiros, con Sergio Arias en plan estelar. O de Portomarín resultou imparable para o Celta e nunha xogada súa nace o segundo gol. Controla a base dos rivais e asiste para que Losada marque o seu 4º gol na Liga. O segundo de xeito consecutivo. Reaccionou o Celta B conducido por Dani Abalo, que reclamou penalti nesta loita con Dani Carril, que o colexiado non sinalou. Si o fixo en cambio a 4 minutos do final, neste agarrón de Alex a Manu, que ademais lle custou a expulsión ao Céltico por dobre cartón amarelo. O castigo encargouse de transformalo Pablo Rodríguez. Dos 7 golos do Viveirense, 4 foron de penalti. O Lugo lograba unha victoria que o invita a soñar. De momento, xa é 7º.